Ola a todas, con motivo do Día Internacional do Orgullo LGBTIQ o 28 deste mes de xuño, dende a Deputación Provincial da Coruña, organízanse 4 faladoiros, 4 conversas ao redor da diversidade afectivo-sexual, compartindo diferentes perspectivas, miradas, olladas, etc. Neste caso, imos falar de diversidade afectivo-sexual e literatura, con Lucía Aldao e con María Raimóndez. Hola. Que tal? Hola, Martín. Eu preséntome tamén, para as que non me coñezades, eu son Martín e o meu rol aquí é un pouco presentar esta conversa. Son lector empedernido, dende aí é onde vou falar. Aquí comigo está Lucía Aldao, poeta. Lucía iníciase na poesía durante a adolescencia, etapa na que comeza a recitar polos escenarios máis variados ata que en 2005 xuntase con María Lado e a día de hoxe continúan ofrecendo o seu espectáculo poético por teatros, salas de concertos, centros de ensino, etc. Xuntas son Aldao Lado, o que seguro que as coñecedes, este irreverente dúo poético que mestura a poesía co humor e coa música nun exercicio así como de moita complicidade co público. O ano pasado publicou o seu primeiro libro individual, Todo isto antes era noite, editado por Apiario. E ao outro lado está María Raimóndez, que é traductora, intérprete e escritora. María cultiva unha diversidade de xéneros literarios, dende a poesía, a narrativa, pasando polo ensaio. Coa súa obra ten obtido numerosos recoñecementos. Entre eles, o Premio Xerais no 2014, o Premio Xoán Carballeira no 2017, nese mesmo ano, tamén o Agustín Fernández Paz e o Xoana Torres de Ensaio. Conta cunha ampla obra, ademais, como traductora literaria e experta en cooperación ao desenvolvemento. É a fundadora de Implicadas no Desenvolvemento e, ademais, da Asociación Galega de Profesionais da Traducción e da Interpretación. Fai pouquiño, tivemos a sorte de ler no Club de Lectura Coruña, da Rede Municipal de Bibliotecas da Coruña, Fora do Normal, unha obra que gustou moitísimo. Temos pouquiño tempo, entón eu teño como preparadas un par de preguntas para falar desto, ¿no? De diversidade, literatura e o cruce entre estas dúas cuestións que para moitas persoas ao mellor non teñen moito que ver. A miña primeira pregunta viña como un pouco dunha reflexión que fago bastantes veces acerca do que ten que ver co concepto, co propio concepto de diversidade, non? Que parece que cando dende os activismos ou mesmo dende as políticas falamos de diversidade, parece que estamos sempre falando como das outras, non? E non falando das diferencias propias que ten todo grupo humano ou toda a sociedade. Non sei para vos, dende os vosos ámbitos profesionais e persoais, que entendedes por diversidade? A ver, a diversidade ten, sen dúbida ningunha, un posto de honra na listaxe desas palabras cas que se nos enche a boca, non? Como se só polo feito de tela en conta dentro do noso vocabulario, de pronunciala, fósemos conscientes do delicado que é o termo e da responsabilidade que hai que empregalo, non? A min, por exemplo, personalmente, cústame bastante pronunciar diversidade con alegría, con esa clase de frivolidade que celebra que somos diferentes. Como dicía a frase, somos diferentes, somos iguais, non? Pois non, igual mola reparar en que somos diferentes, non somos iguais. Hai mogollón de diversidades infrarrepresentadas, invisibilizadas ou ca necesidade constante de facerse ver. Entón, isto é para min o vaso medio cheo da diversidade, non? O que existe na medida en que existe todo, as súas características propias, pero que non responde o que interesa visibilizar. Sí, entendo. E ti, María, como ves? Para min a cuestión entronca un poquinho co que acaba de dicir Lucía. Eu creo que a diversidade non é un valor en si mesmo, senón a entendemos dentro dun sistema de opresión, dentro dunhas estruturas sistémicas, non? Se non acabamos facendo, eu digo, un anuncio de Benetton, non? Daqueles que saían persoas con caras diferentes, todo moi superficial e moi capitalista, moi valeiro, non? Entón, a diversidade só ten sentido cando nos obriga a falar de privilexios, cando nos obriga a falar de desigualdade, cando nos obriga a analizarnos e a estudar de que xeito hai certas identidades ou certas formas de ser e de estar na sociedade que son aceptadas e outras que non. E por qué, non? E cales son as interseccións, non? Do feminismo da interseccionalidade, cales son esas interseccións non como unha competición de a ver quen está en peor situación, senón como todas as estruturas, como dicía Audre Lorde, están interconectadas e nos atravesan, non?
cando estamos nos diferentes espazos. Entón, a diversidade para min ten sentido nese contexto. Fora del, xa digo, queda nun anuncio de Benetton. Agora, cando comentabas esta cuestión como dos sistemas de opresión, a min, como pensando tamén na miña infancia, é cando me ven moito o tema da lectura, da literatura, que é como o cruce que fago aquí, non? Porque para min, así nunha infancia como de neno marica, a lectura sempre foi como ese espazo bueno, como de refuxio, non? De atopar referentes, e agora de maior, pois é un espazo de autocoidados, de reflexión. Entón, ese cruce entre literatura, lectura, colectivos minorizados ou desigualdade, non? Diversidade sempre como que é moi importante para min. Vos pensades dende o persoal e tamén dende o profesional, pois como escritoras, artistas, que a literatura ou a lectura pode ser un espazo seguro para as persoas que formamos parte de certos colectivos minorizados? Para min, sen ningunha dúbida, tampouco a literatura como lectora sempre foi así como esa colega que che salva a vida todo o tempo, sabes? Esa amiga que sempre recorres, esa amiga que compartes eses momentos tan necesarios de desconexión, de diversión, de evasión, esa colega que che regala puntos de vista que ti non tiñas en conta, pero que inmediatamente pasan a ser parte do teu discurso ante a vida, do teu xeito de estar no mundo, de ser pois máis crítica, menos cínica, menos ignorante. Esas colegas existen e esa colega é a literatura, sen dúbida. A literatura tamén é esa colega que che abre portas a mundos que xa son teus ou que van ser teus, pero os que agradeces enormemente entrar da súa man, non? E aquí, pois, así con esta metáfora un pouco cutre que estou falando, pero bueno, que penso que sí que é certa, pois evidentemente estou a referirme a toda esa literatura que nos conta e que nos contén, non? Como colectivo minorizado. As identidades non son efémeras, construense con moito traballo, con moita loita detrás, para que consten e para que permanezan. Por iso é tan necesario que estean ben representadas na literatura. Quero dicir que ninguén debería ser algo do que non se fala, non algo sobre o que non se escreve. Eu, sen ir en contra do que estades dicindo, que concordo plenamente, creo que tamén hai que ter en conta que a literatura, ao ser un espazo que está na sociedade, como tantos outros, non? E que está aí creando imaginario, tamén é un espazo de moitas violencias. Nos atopamos ese acubillo, esa compaña, non? Esa amiga, como di Lucía, na literatura, mas tamén moitas veces atopamos outras cousas, non? A literatura hexemónica, esa que está canonizada, fala sistematicamente, normaliza dende os abusos sexuais a menores, ata a discriminación das persoas trans, polo mero silencio, non? Moitas veces, pola non mención, como comentabades, mas tamén pola representación que se fai, non? En ese sentido, eu creo que a literatura, máis a infanto-xuvenil, ás veces está moi desfasada da realidade, non? Cando imos visitar coles, estamos coas crianzas e coas adolescentes, as súas vidas moitas veces van moitísimo por diante da literatura, non? A literatura non representa o que existe. E cando se fala agora de todo este tema da diversidade de familias, por exemplo, non? De estruturas familiares, ou toda a cuestión da diversidade sexual e de xénero, pois todo iso está na sociedade, onde non está na literatura. Non, a literatura segue reificando unha outra vez as estruturas heteropatriarcais, as estruturas de xénero, e aí temos aínda moito que traballar, porque esa amiga existe, pero hai que buscala. O problema é ese, non? Que deberíamos de ser quen da topada sen ter que estar a procura, non? Como fan nalgúns colexios, de poñer, que me parece un exercicio moi interesante, na biblioteca, cantos libros hai que falen de diversidade sexual, por exemplo. E claro, é moi impactante ver, non? O que ocupa todo o grosso da biblioteca e o que ocupan eses libros para rapazas e rapaces que non entran dentro da hexemonía. É unha maneira xa de facer un acto político, non? E de visibilizarse, para min, estupendo, non? Claro, parece que moitas veces cando falamos deste cruce de literatura e diversidade, pois como que nos quedamos coa literatura que nos gusta, non? Con eses libros nos que atopamos referentes, pero non estamos pensando en toda a produción literaria e, bueno, de outros produtos culturais que en realidade non está representando, mesmo invisibilizando, non? Xa non te digo como reproducindo violencia, senón, bueno, reproducindo esa violencia que é a invisibilidade tamén.
Supoño que tamén por iso Martín e eu estábamos así celebrando tanto esa literatura que nos amparou, porque é produto dunha busca incansable da que nin sequera fomos conscientes, non? E por recoller así un pouquiño que comentabas ti, María, de toda esta violencia que persiste, non, na literatura como espello do sistema no que vivimos, que estrategias temos pois dende a creación, dende a literatura para enfrontarnos a eso? Para min é fundamental a parte de escribir, non, de seguir escribindo, xa non só como unha cousa programática, non, porque a min isto é algo que como autora me irrita profundamente, non, parece que cando representamos personaxes que non entran no canon heteropatriarcal, parece como que estamos facendo unha especie de activismo. Non, eu estou escribindo sobre o que coñezo, sobre o que me interesa. Entón, non é que sexa unha cousa programática, e tamén, como dicía antes, Lucía, son as nosas vidas, non? As cousas que nos importan e que nos atravesan. Pero, como dicía, a parte da escrita, que xa é evidente o que che sae de dentro, para min é moi importante a comunidade lectora. A escrita, moi lonxe desa imaxe patriarcal do autor, como cando era pequena pensaba que non me podería nunca dedicar á escrita porque eran señores que fumaban puros, a mí non me gusta fumar, nin vivir de noite, nin nada diso, entón eu xa dice aquí non encaixa, non? Pois hai que traballar moito, non, a esa imaxe de comunidade, de persoas que traballamos unidas para crear pois, un espazo máis biodiverso. E aí pois, está o traballo, como dicía antes, cos centros de ensino, coas bibliotecas, coa xente que lee, non? Simplemente. E tamén dúas cuestións nas que nós podemos facer algo dentro do espazo que ocupamos, a crítica das estruturas, a crítica da crítica, por exemplo, non? Como se reciben os libros nos que os protagonistas non son outra vez homes brancos heterosexuais, aí temos moito traballo que facer, eu sempre estou reforzando non o traballo das compañeras da SEGA que axudan a visibilizar os libros de outro xeito, a ler de outro xeito, e tamén pois, con a nosa propia imaxe pública, non, como autoras, como persoas que estamos no espazo público, pois sí que temos esa posibilidade non de non vivir no ocultamento, significarse con todas as cousas que isto implica, para mí maioritariamente boas, non? Pero tamén ten as súas consecuencias en como é percibida, como é tratada en moitos espazos, pero bueno, eu creo que cando nos poñemos de pé tamén anima a outras persoas, non? Porque nos ven. Sí, desde logo, cando non está subida o carro da heteronormatividade que move o mundo, pois é bastante probable que sexas pois, prexulgada ou malinterpretada unhas cantas veces. Eu, por exemplo, como creadora, tanto en solitario como formando parte de Alda ao Lado, celebro tamén que hai aí unha evolución importante de pensamento. Noto como cada vez facemos un esforzo máis grande por ser conscientes de cales son as nosas loitas e que estean bastante presentes no noso discurso. É un discurso que se actualiza, que facemos por revisalo, por ser críticas cos nosos xeitos de estar tanto diante do papel como enriba dun escenario. Moita parte do noso traballo recitando e falando diante de adolescentes e intentamos facelo cada vez con máis responsabilidade para ir cos tempos, basicamente, para estar á altura dos tempos, das exixencias dos tempos, non? E poder ofrecer uns contidos que sexan responsables con esas loitas, non, con esas ideas. Esta mini conversa foi un gustazo e non sei se quedar mañá con vos outra vez a esta hora para seguir falando. Non sei. Non é problema, Pois bella, xa está. Amigos de Zoom. Pois nada, o podemos deixar aquí. Esta é así unha píldora en formato conversa sobre diversidade e literatura. Moitas grazas por estar aí, Miquiño. A ti por esa moderación.